súa primeira incursión na narrativa juvenil. En 2019 publicou en Xerais Memorias do Silencio, unha novela que se desenvolve en Galicia durante a Segunda Guerra Mundial. E seguimos coas actuacións. Que sorte temos no Carlos Casares, está cheo de grandes artistas. Agora, os pequerreches e as pequerrechas de cuarto e quinto infantil van a cantar a canción de Corre, corre, cabaciña.